Marta Domínguez, gañadora da viaxe familiar Eurodisney promovida polo Concello Pobrense e con Galsa na campaña Volta ao Nadal, voltan as caramiñas. O venres regresou de forma momentánea a marcha do Nadal á Pobra do Caramiñal. O Concello puxo fin á súa campaña Volta ao Nadal, voltan as caramiñas coa entrega da viaxe para 4 persoas a Eurodisney patrocinada por Congalsa. Nesta ocasión, a gañadora do sorteo foi Marta Domínguez. Muchas gracias por todo y muy ilusionada. Vamos a ir yo, mi marido y mi hijo y nada, deseando irnos ya. Entre a ilusión e as gañas por desfrutar da viaxe rematou esta nova campaña impulsada polo goberno pobrense que tivo un gran apoio por parte de veciños e visitantes. Decir que foi unha campaña con gran éxito e isto non é que sea algo subxetivo, non o decimos só pola cantidad de veciños que nos viñeron a felicitar e que disfrutaron deste Nadal, senón tamén que este éxito ven avalado pois polos números, non? Foi unha campaña de Nadal onde hai máis de 60 persoas premiadas con caramiñas que disfrutaron e cansearon en cantidad de comercios, estuvo moi repartido, tanto negocios de hostelería, comercios, negocios de beleza, e tamén, digamos que foi unha campaña onde o montante supera máis de os 15.000 euros. E afirmou que parte esencial do seu éxito foron os recunchos de Nadal. Sabedes ben que se teñan que quitar fotos, compartir no Instagram e a partir de aí pois dábamos premios. Decir que o ano pasado contamos ao redor de 3.000 e algo de participantes, pero que este ano superamos os 5.000 participantes. Hai máis de 5.300 participacións en esa campaña. Polo tanto, eu quero parabenizar a todas as persoas que participaron nela e, como non, tamén darlle os parabéns a Marta, que foi a persona que gañou a viaxe a Disney. Un ano máis, Congalsa uniuse ao goberno municipal para financiar esta viaxe e a súa representante, Ana Garrido, garantiu o apoio da firma pobrense cara a futuras campañas. Con Galsa estamos encantados de poder colaborar con esta iniciativa do Concello, que parabéns polo exitazo que tivo este ano, tamén parabéns a Marta e a toda a familia, que creo que están encantados ca viaxe. Bueno, nós como concelleira ben sabe, estamos moi concienciados da importancia de fomentar a dinamización social e económica na nosa contorna, así que, bueno, parabéns por a iniciativa, porque é xusto que estamos nos buscando a participación das familias, de toda a ciudadanía, a dinamización do tecido comercial local, así que esperamos poder vernos aquí un ano máis. A Pobra do Caramiñal pechou coa entrega da viaxe Eurodisney un novo Nadal cheo de compras e paradas no municipio.